Os portos de titularidade autonómica da provincia de Pontevedra recibiron 1.527 barcos en tránsito durante o pasado mes de agosto, segundo datos facilitados polos propios xestores das instalacións, o que supón un 13% máis que o mes de agosto do 2016, un crecemento que se sentiu tamén nas Rías Baixas e a nivel autonómico. Así o transmitiu esta mañá o presidente de Portos de Galicia, José Juan Durán, desde as oficinas portuarias de Pontevedra. Si nos referimos a zona comprendida nas Rías Baixas, decir que se recibiron en agosto 2.513 barcos, 337 máis que o ano pasado, o mesmo período, e o incremento foi do 15%. E se nos referimos á provincia de Pontevedra, estamos falando de 1.527 barcos con un incremento do 13%. O porto de Combarro en Poio foi o que recibiu un maior número de tránsitos na provincia, doblando case a cifra do ano pasado. Despois foi o Porto Deportivo de Bayona, un dos dous que están ali, que foron 245, e en Sanxenxo as instalacións que xestiona Nauta con 222. Outro dato salientable é o do impacto económico que deixan estas embarcacións durante a súa estancia nos portos galegos e nas súas vilas. O volume de negocio que xeneran esas embarcacións é de 200 euros por cada pernocta. Desde ese punto de vista, podemos decir que na provincia de Pontevedra, no pasado mes de agosto, o volume de negocio foron 450.000 euros e, se nos referimos ao ano, ao conxunto do ano, aos 8 meses do ano 2017, estamos falando de máis de 1 millón de euros de volume de negocio. O presidente da entidade fixo unha valoración positiva deste crecemento constante, xa que a captación de novos tránsitos é unha liña de traballo estrutural, tal e como recolle o Plan Estratéxico da Náutica Recreativa 2012-2020.